Ben, pois mantemos a situación de prealerta logo da reunión que ven de ter a Oficina Técnica da Seca, onde se avaliaron os datos relativos á ocupación dos nosos encoros e tamén do caudal que circula polos nosos ríos e as previsión meteorolóxicas a curto prazo, pois, bueno, enténdese que hai que continuar con esta acción de prealerta, hai que prestar especial atención a determinadas concas, logo do análise de todas elas, pois, as máis pequenas, onde pode haber pois, unha situación máis afastada do que o habitual para esta época do ano. Nas concas do norte da demarcación, pois, a situación está estable, incluso melloraron algunhas concas lixeiramente. No centro, pois, bueno, estamos a ver que o río Castro, que sí que é un río pequeno, pero que xa tiña unha situación delicada, pois sí que con un caudal baixo, bueno, tamén descenderon, aínda que non de xeito significativo o Tambre o Ulla. No sur tamén pois houve algunhas pequenas concas, incluso melloraron lixeiramente, pero nos preocupan as concas máis pequenas, como poden ser as de o río Groba e o río Miñor. Por lo tanto, pois, bueno, mantense a situación de prealerta, seguimos con esa recomendación de facer un uso responsable dos nosos recursos e haberá que estar pois, atentísimos á evolución de como entra este mes de setembro, como entra este outono e que se poidan pois, confirmar as previsións en canto a precipitacións de que poden ser normales. Non obstante, pois, probablemente ao longo deste mesmo mes de setembro volveremos a reunirnos para avaliar a situación e bueno, determinar se é preciso pois, valorar outro tipo de escenarios.